Bo día a todos. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta mañán tan veraniega. Ben, esta semana demostrouse unha vez máis que os galegos e as galegas acertaron cada vez que tiveron a oportunidade de elexir nas urnas. En 4 eleccións consecutivas, Galicia dixo que quería máis representantes do Partido Popular de Galicia e moitos menos do PSDG e do BNG. A recompensa está clara, non? Máis estabilidade, máis sentidiño e mellor xestión. Esta semana, por unha banda, vimos a un presidente da Xunta de Galicia, a un presidente do PPDG, sentándose cun dos alcaldes máis críticos co seu partido, porque a hostilidade por sistema non leva a nada e mesmo perxudica aos veciños da cidade máis grande de Galicia. Os vigueses merecen que se poñan sempre os seus intereses por diante e se abandone unha forma de ver a política que é absolutamente estéril. Pero, horas antes de que eso ocorrera en Vigo, asistimos en Santiago de Compostela a todo o contrario, inestabilidade e ruptura. Vimos a un Partido Socialista dividido e que puxo os intereses dos composteláns no último lugar da súa listaxe de prioridades. Pero tamén é certo que cando un partido apoia a un goberno local que ten menos dun terzo do pleno, pois acaban pasando estas cousas. De verdade, creo que para Galicia é unha pena que o socialismo siga rompendo. Cando non temos líos como Santiago, pois temos a Gonzalo Caballero e a súa facción do PSDG lembrando os malos resultados. E así, con hostilidade dentro dun partido, en ningún caso se lle pode aportar algo bo aos galegos e galegas. O señor Besteiro ten que coller xa as rendas do seu partido e deixar de facer seguirismo ao Bloque Nacionalista Galego. Primeiro o vimos en Santiago e agora tamén o estamos vendo en Ourense, onde están falando de sillóns en lugar dun proxecto de cidade. Ao final, parece que o esqueleto do Garañón era un spoiler da situación que ia ter Besteiro no PSOE galego. Xa veremos en que acaba, non? Se consegue reconstruílo, se o vai deixar así, vai ceder o seu posto ou se vai acabar derrubado. Mentras tanto, o BNG segue pagando as consecuencias de apoiar a investidura de Pedro Sánchez en 2 ocasións. Galicia xa non cree en ningunha das súas propostas porque todas acaban no mesmo sitio, ao servizo do nacionalismo catalán e servindo de muleta do independentismo catalán e vasco. Galicia xa non cree ao Bloque nin en Europa, onde acaba de integrar unha vez máis no grupo dos verdes que tanto dano lle fixo a nosa terra. Lembremos na pasada legislatura decisións como a protección do lobo ou a prohibición da pesca de arrastre que partiron dese grupo de ecoloxismo radical. Eu síntome orgullosa de que o Partido Popular de Galicia poida ser un exemplo para o PSDG e para o BNG. O Partido Popular, ali onde ten oportunidade, é a mellor opción para gobernar, para liderar e para trazar un futuro próspero. E, por último, tamén quero conmemorar dende a familia do Partido Popular de Galicia o Día do Orgullo, que terá lugar mañán. Galicia converteuse nas últimas décadas nun lugar xusto e igualitario e fixo co esforzo e compromiso de todos e todas. O Partido Popular de Galicia vai loitar sempre por consolidar os avances e garantir que non se dá un só paso atrás nos dereitos dos galegos e das galegas. Queremos un país onde todas as persoas poidan construir un proxecto de vida en liberdade de acordo cos seus valores e a súa expresión. E, por suposto, sempre estaremos ao carón de quen sofre calquera tipo de discriminación ou delito de odio por razón de orientación sexual. E por iso, dende aquí, hoxe reforzamos e ratificamos o noso compromiso de seguir construindo unha sociedade onde a convivencia e o respeto sexan os valores fundamentais. Ben, pola miña banda máis nada, se queren facer algunha pregunta, estou á súa disposición.
Bueno, pois, francamente, despois do que estamos vendo, nos o que queremos é preguntar cal é o pacto oculto que hai entre o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego, non? O Partido Popular, como segunda forza maioritaria en Ourense, ten dereito a saber e a participar de calquera pacto que afecte ao futuro da cidade de Ourense, porque o que está claro é que nós en Ourense, ao igual que en todos os sitios, pero especialmente en Ourense, pois nós apostamos pola gobernabilidade, apostamos pola estabilidade, e o que, bueno, parece é que aquí hai un movimento que descoñecemos e nós non imos ser cómplices dun movimento que multiplique a inestabilidade en Ourense, non? As liñas vermellas as puso o Bloque Nacionalista Galego, foi o que puso un veto ao Partido Popular, que, insisto, é a segunda forza da cidade, e nós, nesas condicións, non podemos sentarnos a negociar absolutamente nada, non? Se fala tamén de que hai un documento de partida para iniciar as negociacións, e nese documento, pois, o Bloque Nacionalista Galego, cando se sentou a falar, dixo que non quería escoitar nada do que viña do Partido Popular. Por tanto, de que estamos falando? Isto é un postureo, isto, sinceramente, ou hai un pacto oculto entre o PSOE e o BNG que descoñecemos e nos gustaría saber cal é, ou o Partido Socialista está aceptando as liñas vermellas do Bloque Nacionalista Galego, o cal tamén non nos parece serio, tendo en conta pois, que nos sentamos a falar do futuro da cidade, a falar dun proxecto de cidade, a falar de un proxecto que favorezca os intereses dos ourensáns, deixando a un lado calquer interés partidista, polo que vemos, isto non é así, non? Partindo da base, insisto, das liñas vermellas do Bloque Nacionalista Galego, de que o Bloque Nacionalista Galego acudiu a esa reunión sin o seu portavoz, simplemente con un concelleiro, con un señor da UPG que viña de Barbadás. Ahora Barbadás vai vir a resolver os problemas de Ourense. O portavoz do Bloque Nacionalista Galego de Ourense todavía non se ten pronunciado, non sabemos que opina desto. Tampouco parece que queira firmar ese documento, porque só hai unha asignatura de un concelleiro do Bloque. Onde están os outros concelleiros do Bloque? Hai moitas preguntas todavía por responder neste paripé que están montando o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego en Ourense. E nós non imos a poñer os intereses dos ourensáns en risco por intereses absolutamente partidistas do Bloque Nacionalista Galego e polo que vemos co seguidismo do PSOE. Por tanto, o señor Besteiro ten que coller as rendas do seu partido e poñer orden ali onde se lle están indo as cousas de man. Precisamente o señor Seara nas redes sociais negou tal veto, seguro que son excusas por parte da conselleira. O que pasa é que un punto que dá porta é que eles non impoñen que o alcalde sexa do PSOE, senón que o alcalde sexa quen decida o PSOE, pero isto contravén o famoso documento no que está especificado con oco en branco que ten que ser un concelleiro do PSOE, se non me engano. O sea, están entrando incluso en contradicción, non sei como se dice. Bueno, por eso digo que o que sorprende é que o portavoz do Bloque non sexa o que participe das negociacións. Punto 1. Que sexa un concelleiro base. O Bloque Nacionalista Galego, se non confía no seu portavoz en Ourense, que o cambie. E, por outro lado, lle manda a un señor de Barbadás, da UPG, para facer o control do partido correspondente, non? O sea, non olvidemos que o Bloque Nacionalista Galego é un partido comunista, non? Todos lembramos o artigo 3 dos estatutos da UPG, un partido leninista. Por tanto, ten que haber un control férreo do aparato. E iso estáse demostrando cando vai un señor concelleiro de base do Concello de Ourense, non vai o portavoz, e vai pois un señor de Barbadás a arreglar os problemas de Ourense. Sinceramente, parece un insulto aos orensanos e, en segundo lugar, parece un insulto, unha mofa aos representantes públicos elexidos democráticamente polos ourensáns, que foron os concelleiros e concelleiras do Partido Popular, que, insisto, somos a segunda forza da cidade. Non imos a consentir ningún veto do Bloque Nacionalista Galego, nin tan siquera
agora parece que o Partido Socialista está facendo seguidismo do Bloque, por tanto, nin do BNG, nin do Partido Socialista. Ben, hai máis preguntas? Bueno, a proposta do Partido Popular en canto a financiamento, o primeiro que temos que decir é que ten que facer o Goberno de España é reunir ao Consello de Política Fiscal e Financiera. En segundo lugar, ten que ser un acordo multilateral, non bilateral, do Goberno de España con Cataluña, como parece que queren facer, non? Os expertos xa teñen advertido de que darlle máis cartos a Cataluña supón romper a igualdade da financiación en España e, por tanto, poñer en risco o financiamento dos servizos públicos das comunidades autónomas. Nos por aí non imos pasar, non queremos máis que ninguén, pero tampouco menos, e insisto, o Bloque Nacionalista Galego que fale desa proposta, que lle parece esa proposta, porque, claro, salir con un coello da chisteira, como fai agora, dicindo unha facenda propia, non, que diga se lle parece ben esa proposta que fai o Goberno de España de darlle máis a Cataluña e se eles, como nacionalistas galegos, pois queren afondar neso, non? Xa vimos como o Partido Socialista mandaba a un señor de Galicia, o señor Besteiro, a negociar que lle deran máis cartos a Cataluña. Xa vimos como o señor Besteiro negociaba que lle tocara a 400 euros a cada galego para pagar a débeda de Cataluña. E nós, insisto, non podemos aceptar todo este festival para facer, bueno, non sabemos si presidente a Illa, si presidente a Puigdemont, si para garantir a presidencia do señor Sánchez. A verdade é que xa estamos un pouco perdidos en todo este puzzle que está intentando facer a Moncloa e para o cual lle están faltando pezas. Moitas gracias.